palabra, señor Ron. Ben, boa noite xa a todos e a todas. Esta iniciativa ilustra moi ben o que aconteceu neste país durante moitos, demasiados anos de desgoberno, que ilustran perfectamente a desidia e o insultante mal uso que se fixo o diñeiro público, que se sigue facendo do diñeiro público, sobre todo cando este provén da Unión Europea. Quero lembrar que a Alternativa Galega de Esquerda na Comisión de Asuntos Europeos xa solicitaron unha auditoría para saber precisamente como se inviste ese diñeiro público para evitar o descontrol de edificios, de macroedificios, de estruturas que quedan totalmente desfasadas porque non tiñan nin planificación, non había unha previsión de uso real detrás deles. E así aconteceu co Centro de Interpretación das Gándaras de Budiño, que é o perfecto paradigma da política, da especulación, de creer que simplemente coa construcción ven o desenvolvemento social dos galegos e das galegas, e desde logo sabemos a onde nos levou todo iso, a unha desfeita económica e social para os galegos e galegas, pero tamén, e aí concordo con algo que dixo a voceira do BNG, tamén a unha certa erosión, cando se construe sentón e son, do que significa precisamente o patrimonio cultural, o patrimonio natural, o patrimonio histórico. Porque non temos que esquecer que os centros de interpretación procuran valorizar bens culturais, promocionar o desenvolvemento local, incluso desenvolver programas de educación ambiental, potenciar o que se pode chamar o desenvolvemento local a través dun turismo verde e, desde logo, poñer en valor os bens patrimoniais. Todo iso ten que ter un perfecto equilibrio para que non sexa precisamente o remedio peor, porque en moitos casos sabemos perfectamente, nos opuxemos a política de centros de interpretación dos parques arqueolóxicos de Galicia, por exemplo. Aí temos o mal uso que se fixo do parque de Campo Lameiro, cando se entrega sobre todo a xestión a empresas privadas. E hai que ter moito coidado con algunhas cousas que aconsellan que estes edificios se poñan en mans de xestión privada. Nos, en principio, nunca compartiremos o uso privado, a non ser que se faga de forma participada coa cidadanía, coa sociedade civil, para que se empodere e para que contribúa xunto coa administración pública a dignificar eses espazos, que hoxe están baleiros, que hoxe están construídos, porque xa se dixo o estudo de Araceli Serantes, di que un 25% 288 centros de interpretación que hai en Galicia están pechados ou en construcción, e o 60% ten horarios, digamos, de oficina, horarios baixo demanda, co cal son ineficaces para o uso co que se construíron, que é precisamente dignificar e dar a coñecer, sobre todo dar a coñecer o patrimonio, porque estes centros son contextuais, están situados no propio lugar onde existe o ben que se quere dignificar, pero claro, se están pechados os centros, pois dificilmente poderán cumprir co seu objetivo. E así temos, xa se mencionou, a Casa da Castaña en Ríos, pois para 1.684 habitantes. E claro, se non se fai unha política clara de planificación, de viaxes, de conectividade, pois todo isto non ten en absoluto ningún sentido. E o mesmo pode acontecer co Centro de Interpretación do Castelo do Bolo. O Bolo, 1000 habitantes. É dicir, as cousas hai nas que redimensionar, hai que sentarse, hai que deseñar unha nova política de uso para estes edificios. Desde logo, hai que rematar o que xa está aí no esquelete, pero desde logo darlle un uso público, darlle un uso social para que sirva para precisamente o finco que se fixeron, que o diñeiro público sirva precisamente para dar a coñecer o noso patrimonio
cultural o noso patrimonio natural, paisaxístico, e empoderar a esa cidade, a esa veciñanza, xunto coa administracións públicas e a cooperación interadministrativa, lóxicamente, para que iso pois vaya a bo porto, porque senón non ten en absoluto ningún sentido facer edificios que queden baleiros e que non serve máis que para recordarnos as políticas de especulación cementeira coa que algúns parece ser que queren revivir hoxe en día un pasado que queren que sexa futuro e nos agardamos que non sexa así. Nada máis e moitas gracias.